Imos contar a historia dun ollo de vidrio, Memorias dun esquelete, escrita por Castelao. Coñezo a un enterrador que certo día díxome así: atopei uns papéis nunha caixa. Tiñaos un esquelete que tiña un ollo de vidro na cachola. Na primeira folla dicía Memorias dun esquelete. O esquelete tiña un traxe e uns zapatos que o enterrador pensaba vender. Por aquel tempo eu tiña un galo chamado Tenorio. Un día, estando agachado cos grans de millo na cunca das mans, veuse cara a min, ergueu o pescozo e axeitoume un peteirazo tan ben dirixido que deixoume torto dun ollo. Eu nací, medrei e fíxenme home, e un bo día enfermouseme un ollo. Os médicos lambéronme unha manchada de cartos, pero o meu ollo quedou brolo. Foi unha noite de luar cando saín da cova por primeira vez. Traballiño me costou desentoller as pernas e cando me erguín e botei a miña cachola fora, fiquei pasmado. Aquel ollo de vidro que de nada me servera na vida para nada, serve-me agora para mirar. Tola de contento, quitei o ollo, deille 4 bicos e volvín a pôr no seu sitio. Dun pulo brinquei da cova e fun cara ao rueiro dos esqueletos. Os esqueletos son tan parvos como as persoas, non pensan máis que en bailar. Son moi amigo do inglés, xuntos pensamos moitas veces e falamos de moitas cousas. Acabo de descubrir un gran defecto de inglés. O descubrimento costoume unha grande pena. El entretense cando ven a buscarme falando e xogando co esqueleto dun rapaciño que repousa a cabo de min. Ollade que clase de xogo entretiño inglés. Dáballe un guindamazo na cabeira ao rapaz e tiráballe con ela ao chan, e despois poñíase a choutar. O pobre do esqueletiño cacheaba a tentas a cadeira e despois poñía no seu sitio dicíndolle o inglés: que mal lle fixen eu, estéase quedo. Lémbrame que sendo eu rapaz chegou meu pai de América. O pobre non trouxo máis que uns 2 ceguins vellos e un tarro de bicarbonato. Viña enfermo e morreu axiña. Onte no rueiro falábamos das nosas vidas e chegoume o momento de contar a miña. Aínda non remotara de contala cando un esqueleto deses que parecen parvos Ergueuse como un lostre co derme tan forte a perda que me rompeu unha costela. era meu pai. Hoxe meu pai, cun lagarto aprexado nas mans, faloume deste xeito: teño que ir a San Andrés de Teixido para cumprir unha ofrenda que fixen e non cumprín en vida. A miña alma ten que encarnar neste lagarto e tardarei moito tempo en volver. Ten conta da miña cova. Dende hai tempo veño reparando que un home de carne e oso sai da cova, gabea pola parede do cementerio e fosa cara a cidade. A fantasma entra nunha casa onde dorme unha rapaza. A fantasma chegase a ela e está unha chea de tempo cos beizos pousados no seu pescozo. Cando se ergue ten a boca ourelada de roxo, mentres co pescozo da rapaza corre un fío de sangue e a súa cariña ten a blancura da morte. Aquela fantasma era un vampiro. Aquel vampiro no mundo dos homes fora unha canalla que roubaba para encher o seu bandullo de porque era un vacique. Co ollo de vidrio mercado de enterrador da cidade pillei o camiño doutra parroquia, a buscar o nicho dun amigo meu que estudáramos xuntos na Bella Compostela, e a gripe escamoteuno da miña vista. Como derradeira proba de fonda amizade, quixen facerlle o regalo do ollo de vidro. Querido Pedro, velai, te deixo un ollo de vidro para que veas, papel e lápis para que escribas. Serás o rei neste cemiterio. Pasados algúns meses virei recoller canto ti escribas. Adeus, e deica logo. Abrimos a tapa da caixa ben amodiño para non escangallar o esqueleto. Na cunca dereita da súa cadeira pousei o ollo de vidro. Enriba das súas mans pousei papel e máis un lápis. E arrechegándome ao buraco do ouvido, dixenlle así: Se canto escriba o meu amigo é digno de interese, asegúroche que sería publicado para que compares e vexas que non é o mesmo ser soterrado no adro dunha igrexa que nun cemiterio de cidade.